un venres máis ímonos xuntar aquí, como todos estes venres deste mes, onde o Instituto de Estudios Cheiregos está a celebrar o mes da cultura cheirega na honra de Manuel María. Sempre é un placer para Ollecha a presentación dun libro. É evidente que nós non somos ni unha librería ni un editorial, pero sí que é o noso interese e a nosa obriga difundir e apoiar as obras literarias escritas en galego como a que hoxe imos presentar aquí. Polo tanto, tamén as autoras e os autores aos que crean. Digo isto porque as persoas que teñen como paixón o oficio de escribir non son precisamente aquelas que teñen máis apoio das institucións, donde na maioría dos casos a sensibilidade por apoiar os movementos creativos e calquera das manifestacións artísticas son nulas. Esta circunstancia tampouco é allea á literatura e moito menos a literatura escrita na nosa lingua propia. Esa lingua propia que eu entendo e como a min o comparten moitas persoas está seriamente ameazada. Podemos dicir que o galego é nestes momentos un peligro de morte. Moitas e moitos faríamos que isto dera un volco si unamos as forzas para conseguir que isto non sexa así. Actos como este, de apoiar a xente que realmente difunde a nosa cultura, son os que entendo que debemos de apoiar e debemos de estar cada vez que alguén nos convoca para algo disto. Pois ben, hoxe imos compartir un espazo e un tempo con Xesús Gala de Paredes, autor deste libro, A Memoria do Corpo. Este é o motivo polo que estamos hoxe todas e todos aquí. Está acompañado por Elena Villar Janeiro e por Martiño Maseda. Xesús, como sabedes, estudiou letras en Compostela, dedicouse ao ensino da lingua e literatura, traballou en tarefas da normalización lingüística, é autor de numerosísimos artigos sobre a situación social da lingua, ten como escritor obras de ensayo, de narrativa, poesía, gañador de importantísimos premios literarios, por mencionar algún, Premio Esquío ou Premio Blanco Amor de novela longa, entre outros, pero Memoria do Corpo é a súa última creación, a que temos hoxe aquí. Este libro ten unha fermosa cuberta, é a muller no baño de Legás. Quizá tamén é significativo que a cuberta sexa esa e non outra. Como el di, é un libro de investigación feita dende dentro, dende si mesmo. O propio autor, polo que estiven lendo estes días del, cree que é un, vamos a dicir, dos seus maiores logros. Pero é que a verdade é que probablemente podamos pensar que todos os autores e as autoras pensan que o seu último traballo é o mellor. Pero neste caso sí que estamos ante algo diferente. Algo diferente porque a crítica que está recibindo esta obra de Xesús dende o primeiro momento que veu a luz, pois é realmente espectacular o que se fala desto, hasta o punto de empezar a haber opinións que a sitúan nunha das mellores obras poéticas dos últimos tempos, senón a mellor. Por lo tanto, parabéns. Díxemos que nos acompañaba tamén Elena Villar Janeiro, académica da Real Academia Galega, pedagoga, mestra, escritora, nai de escritora e de músico, escritora tanto de narrativa como de poesía e que mima tamén especialmente a literatura infantil e juvenil. Muller de grande creatividade,
ata dedicarlle nesta última tamén parte da súa vida un lugar para a fotografía. Compañeira de Xesús dende aquel día en que nunha casa de Xuberte, en Vilalba, entenderon ambos os dous que ian camiñar xuntos da man pola vida. Elena tamén está aquí porque é coñecedora e creo que nos vai dar unha visión interesantísima do que é o traballo de Xesús neste libro. E tamén nos acompaña Martiño Maseda. Para nós é un amigo, é un colaborador do IECHA, xa que sempre que nos achegamos a él para pedirle algo, aí está. Martiño é licenciado en Filoloxía Hispánica, leva máis de 20 anos dedicando parte do seu tempo a escribir, é dinamizador cultural, administrador de Culturalia Gal, ganador de diferentes certames literarios, tanto en narrativa como en poesía, e se seguimos a trayectoria de Martiño, podemos ver que en este momento, en esta etapa da súa vida, está en case todos os encontros, certames, impulsando dun lado a outro do noso país a poesía, para chegala á xente dunha maneira diferente, renovadora e máis cercana. Eu non sei se son ou non tempos para a lírica, pero dende logo o que sí que creo é que Martiño anda na búsqueda de que cheguen eses tempos. Imos logo a empezar para que cada unha das persoas que están aquí, que son as que realmente saben máis decir de todo o que sucede nese libro, empecenos a profundizar un pouco na obra, e para iso vou a empezar dando a palabra a Martiño. Cando queiras. Boa tarde a todas as persoas que nos atopades aquí. Gratas por esas palabras, Pilar, que non creo que sexan merecedoras delas. Bueno, eu digo sempre, para mí hai poesía en todo, absolutamente en todo. A cuestión é saber extraerla, saber buscala, saber recibila, saber emitila tamén. Por iso digo sempre, cada vez que escribo unha publicación ahora nestas redes sociais o de media poesía. Eu dou as grazas por estar aquí, pero vasme permitir que o agradecemento principal o dé a este casi meu veciño, que o día que se puxo en contacto comigo para decirme que se o acompañaba a presentar aquí en Vilalba a Memoria do Corpo, pois a mí, a parte da responsabilidade que me supuxo, pois encheume de honra, non? Memoria, con este título, a verdade é que eu tamén empecé a facer un poquinho Memoria do Corpo, porque a trayectoria, non só pola trayectoria deste home, senón porque a mí, desde neno, e aí está, pode certificar aquí a persoa que me trouxe a este mundo hai 47 anos, para mí, esta xente, moita desta xente que estou vendo aquí, eran os fillos con aquel concepto quizás de patriarcal que existía, que moitas veces ainda existe, eran os fillos do carteiro. Sempre me falaban dos fillos ou dos netos do carteiro de Seixas. Entón eu sempre tiña esa referencia deles, e esa memoria se foi impregnando en mí, non? De que cada vez que tal, eu tiña esa ansia de algún día chegar a conocer o que era escritor, o aquel que estaba, porque se falaba, incluso escoitaba así a xente cando decía o que é escritor. Agora leo unha referencia dun poema que tes aí, que nese sentido do poeta como un xeito así un pouco casi de burlesco, porque pensan que é algo menor a todo eso, pero non. A verdade é que eu si coincido contigo, Marisa, en que este para min é un libro de principio a fin excepcional. É dicir, eu, en canto comecei a lelo, para min, pois non puiden parar de lelo, porque me fun encadeando os versos, encadeando o ritmo que tiña neste libro, a musicalidade que ten, e fixo, atendín aquilo que, agora tomando aquí unha nota de prensa que do
entrevista que fixeron a Xesús, que lle preguntaron que lle gustaría que atopase o lector nos seus versos. E ele contestou: esa emoción ao unísono que eu como autor, tamén como persoa, tentei comunicar. E a verdade é que, xa digo, dentro do principio ao fin, este libro para min supuxo unha explosión de emoción desde o principio. E, ademais, cheguei a un momento en que, estando lendo nese libro, pois tamén houve unha pulsión na miña memoria da dor por unha circunstancia que me aconteceu hai 7 meses, que foi o falecemento do meu pai, alguén a quen tiña pois tamén como referente, igual que esa persona que está aí, a miña nai, e foron estes versos: a dor, esa entidade poderosa que vive, que ninguna razón nin pensamento é capaz de explicarche, como ninguén tampouco certifica que vida e amor non doen, e só quen nunca amou non sente como pesa no corazón a ausencia. Para mí, ler xa estes versos, que incluso quería compartirlos no Facebook, Xesús dixo, estás lendo ben, para mí nos supuxeron pois como diría eu, unha explosión aquí dentro da miña memoria, non? O pasamento do meu pai. Entonces tamén se empezou a crear esa memoria no meu corpo, non? Como dice Xesús, que eu pensei unhas palabras para facer referencia a este libro, porque tampouco non quero estenderme moito, quero ser moi breve, porque sempre considerei que a poesía o mellor para apreciala é escoitar, recitala. E cando temos a fortuna, porque digo verdadeiramente, eu non me considero un recitador, ni moito menos, pero cando temos a fortuna, un auditorio como este, de ter aquí a un recitador desta categoría, creo que o mellor é deixarle a ele o espazo e o tempo para que non la difunde, non la divulgue, para que non la faga transmitir esa emoción, para que cause en nós esa emoción. Entón pensei en unhas palabras como estas: co corpo espido, amosando a transparencia da fundura, arribas ao pedirao do acobo, onde te agarda a memoria, para vestir ese corpo, para impregnar en ti o resumo do que és, home e poeta, sentimento e palabra. E arribas, Xesús, coa sabedoría que che deron os pasos dados, por camiños de pedra e foula, de abrente e brétema, de amor e loita. Porque todo está aí, impreso, na memoria do corpo, que te reclama para que as coites e fagas balance. E ti acodes solícito a súa chamada, pero co sesego que che foron concedendo os anos, con ese ritmo demorado que se espella en cada verso, en cada latexo vivencial, para asentar a palabra precisa que avive a emoción de quen escribe e de quen lee, nesa simbiose perfecta que artella o proceso comunicativo. E vas escribindo o paso da vida, recollendo a memoria, como ben dis, que o corpo procesou de tanto dato, indagando en ti, buscándote, a fin, investigando no caos que levas dentro. Un caos que tamén é colectivo, e no que todos deberíamos afundar nalgún momento, para non sentir que pasamos de balde por este traxecto fascinante e ao tempo inexorable que é a existencia, preñada de emocións. E hai en ti unha viaxe e un retorno, relatados coa contención que ofrece ese afastamento do máis íntimo, para translucir a pureza da mensaxe. A memoria do corpo son capas superpostas, golpes que petan na conciencia e que están pulsando nela positiva ou negativamente. A memoria que te leva ou que nos leva a un tránsito continuo daquel valverde primixenio ao valverde do presente. Nese tránsito recorrente sucede a transmisión diáfana e tamén emocional do pouso que foi deixando a vida en ti. E nese punto adquiren novos escintileos as olladas, os espazos, os acenos, os territorios, as paisaxes, os recentos, o erotismo, o amor, a morte, que aínda sendo teus, tamén poderíamos asumilos nós mesmos. Os primeiros museos,
esas cereixas como arroz dos accesos, ese despertar a vida, eses lugares que sentiron os teus pasos, esa Grecia dos clásicos e ahora esa Grecia da Troika, eses silencios decretados que parecen volver por momentos, as ausencias que mancaron e que mancan, porque a cicatriz latexa cando a memoria volve petar na conciencia. O catón diste, o catón da memoria ten certezas, só desveladas cando a ausencia chama. A enxebreza nas palabras para alimentar esta lingua que nos transmitiron os desbanceiros e que nos define e dignifica, e que algúns renegados tripan como atoxos no cortello da súa autocracia. E tamén o herdo de outras voces que se mesturaron coa tua voz, Rosalía, Cunqueiro, Avilés, Milton, Hölderlin, porque un progreso fecundo non pode sustentarse no esquecemento daqueles que nos precederon e loitaron por unha sociedade libre, sin imposturas na linguaxe e na esencia. Memoria do corpo de ti, Xesús, en plenitude poética, unha voz tan persuade, un ritmo musicalmente maravillosamente impregnado, unha riqueza na palabra que coincido co que dicía Arcadio López Casanova. É un poemario que conforta e que anima cando un pousa os ollos no río intenso dos seus versos. Eu escoiteiche nunha entrevista que che fixeron na radio que ti descansabas entre xente, pois agora o seguinte sería pasar a prosa. Eu agardo que ainda que moita xente diga que eu coincido con eles que é o teu libro o cenit dentro da tua poética, eu agardo que dentro de pouco volvamos dentro de pouco poidamos disfrutar novamente con outra maravilla poética como esta que temos aquí, porque creo que poetas como a ti son necesarios para facer que esta matria medre, para facer que a memoria do corpo de todos se manteña viva e se acenda. Eu creo que isso é fundamental. Nada máis que dicir, a gratitude inmensa sempre, non só por convidarme a este, sino por este libro, que para mí, teño que dicirlo, desde o principio ata o fin, é unha verdadeira maravilla poética. Muchas gracias. Boas tardes. Ante todo, quixera, de alguma maneira, transmitirles que a ausencia da editorial se debe a que está nun momento de grande forza, cousa que nos alegra moito, presentan tantos libros todos os días que non teño maneira de acudir a todos os actos que eles vamos organizar. E despois, dar as gracias a Iestia por esta acollida e a todos vosotros, que casi vos conozo a todos, homes e mulleres e homes, que estades aquí por esta amable compañía. O Iestia, por suposto, que muitísimo, e a Arisa, a Martiño, e agora tócame falar da persoa que máis cerca teño afectivamente, co que convivo, que non me é doado, pero que se él me dice ben, lo dejo todo. Por outro lado, asumo que eu son un vídeo da vida dele, e, polo tanto, quen coñece mellor a súa creación que a mí, quen coñece mellor a súa maneira de traballar que a mí, e quen posiblemente pode penetrar con máis acerto no que el fai que a mí, porque teño muitísimas claves para saber. Este libro, precisamente, é un libro que organizamos os dous, que pasamos os dous a última versión definitiva na maneira de escolher os poemas como están. Por tanto, é un libro do que eu me sinto traballadora de segunda ou terceira fila, pero de alguma maneira
fun partícipe tamén da última concepción no sentido da organización. Xesús é unha persoa moi completa, un home de letras, un home tamén que lle gusta muitísimo neste momento a ciencia, que lee muitísimo de ciencia, do universo, un home humilde, un home retirado, moi asceta na súa vida e nas súas relacións, moi silencioso, moi caladiño, o mellor demais, que non busca gloria, que non busca cova, que non busca capelas, e ao mellor, xustamente porque os dous vivimos en Sagrada Comunión casi da poesía, eu podría decir o mesmo tamén de mí, porque quizás nos bastemos como pluralidade, o que tamén pode ser un erro, pero non nos bastamos nin nas nosas lecturas, nin na nosa preparación, sino na nosa comunicación. O que facemos os dous, xeralmente lemos os dous, e mesmo tivemos unha época de fecundo traballo. Xesús cultiva como escritor todos os xéneros. Eu creo que todos os xéneros con moito xeito e con moito acerto, entre outras cousas porque é moi inteligente e as persoas que son moi inteligentes non son meterse naquilo que non saben facer. Entón, el o que escolle sempre o que pode saber facer e, polo tanto, é un escritor que crea, que analiza, que estuda, que resume, que informa. Naceu como poeta, con un libro de certa rebeldía, como parecía que debía ser naquele momento, que era así. Tamén os volve ser unha rebeldía, este libro é unha rebeldía, pero é unha rebeldía calada, é unha rebeldía moito máis profunda. As augas deste río móvense muitísimo máis fondas que na superficie. Despois fixo narrativa, é un gran narrador, pero é un gran narrador de narracións que non están de moda, e iso tamén o sabe. Non se dedica nin a matar xente nas novelas, nin a facer unións contra a natura, nin a meter cadáveres nos armarios. Ele fai novela moi seria, que esa novela hoxe non é o que máis interesa, pero sigue facendo novela e fai moi ben, e faina moi ben, e esperemos que algún día saia unha novela dele que ten aí que merece estar nas librerías e merece ser lida a quen ainda crea na literatura. Eu xa non sei se se cree na literatura. Penso, a modo de paréntese, que seguimos creendo moito máis na poesía que na narrativa. A poesía está a máis altura que a narrativa. Hai moitas máis persoas que loitan por facer unha poesía digna, posiblemente porque non se vende, que unha novela vendible, porque precisamente a novela é o que se vende como produto de consumo. Así que desde aquí o meu azo para poetas, homes e mulleres, que fan posible que a poesía se prostitúa menos por culpa do diñeiro. Como poeta, estivemos contando el de hoxe 9 libros individuais del, máis 3 ou 4, porque un é para nenos en colaboración comigo. Chegamos a escribir xuntos 2 libros de poemas, unha novela e un libro para 2 libros para nenos, non? Si fago memoria deben haber máis. Pero ben, ten 9 libros de voz individual que son todos moi bons libros e que todos eran como regueiros que conducían a este libro, que ven, todos veñen desembocar nele. É un poeta con moitas voces dentro. É un gran poeta lírico, é un poeta rebelde, un poeta moi cívico tamén, sempre desde o lirismo, pero un poeta moi reivindicativo e moi duro. De feito, agora anda aí unha experiencia nas redes, facendo unha cousa moi simpática, que son unhas triadas de escarnio, que de momento non publicou un libro deste tipo, pero é un gran poeta de escarnio e maldicer. Un gran poeta, non temos que olvidar, posiblemente se anima algún día a sacar obra deste tipo. É un gran poeta lírico amoroso. Dio unha das receptoras da súa obra, porque temos unha obra en diálogo con os de música dele,
e a miña resposta Festa do Corpo. Tamén está ese lirismo, está neste libro, ese lirismo erótico está neste libro. É un poeta reivindicativo da lingua, sobre todo da lingua dos antepasados, dos antergos do país. A lingua é o país é a lingua é o símbolo máis grande que ten este país, e, por lo tanto, ela significa o todo. Ela, ademais, ten a sorte de ser un poeta de lingua herdada, mamada nos peitos de súa nai, herdada, e, por tanto, que creo, non quero ser exagerada, pero dá a impresión de que posiblemente dos poetas vivos de hoxe sexa o que ten o dicionario máis grande da lingua que se pode ter. Neste libro, ademais, hai primeiro que está moi traballado, hai poemas de moito tempo, de anos de traballo, un libro escrito, reescrito, revisado, porque conviría ter en conta, e os que escriben aquí poesía, que hai moita xente que hai hoxe aquí que escribe poesía, sabe o difícil que é que algo pareza natural. Eso é gran difícil, que pareza como sai da man, é fácil, pero volver a facer natural, isto leva moita escrita, moita reescrita, moita corrección, hai moitísimo ritmo. Bueno, o ritmo é moi natural aí, por lo tanto, o ritmo sai bastante de dentro sin buscar moito. Pero é un libro de madurez persoal, posiblemente non se pode escribir este libro sendo moito máis novo do que é, porque unha das grandes aportacións que fai a poesía é o autocoñecemento, é que a persoa pode buscar no seu interior que teña cousas vividas, cousas asimiladas e cousas para contar, repousadas. Mentras é novo, podes escribir moi ben, pero falta ese gran pouso que está aí, porque é imposible que estea. É un libro que intenta tamén unha revisión do mundo. De feito, é un libro galego, no sentido de que Galicia é o centro, pero non é un libro que se limita a Galicia, é un libro no que el retoma todas as súas viaxes, que son moitas, e trae as súas viaxes aquí e leva isto a outras latitudes. É un libro de solidaridade coa humanidade, un libro de conservación do esencial do país e do mundo, do esencial da dignidade, do esencial da liberdade. É un libro tamén que traballa a lingua como materia de poesía, cos topónimos, cos fermosísimos nomes dos microtopónimos que posiblemente se acaban perdendo. Un libro tamén da cultura que herdou, e de ver como esa cultura tan ligada ao mundo rural, tan querida e tan sustentadora desta Galicia, que sabemos como era, está desaparecendo por falta de protección, por falta de conversión, por falta de non saber que facer con ela. Non sabemos en que quedará, pero sí que é un notario do que, de momento, do que viu e do que ainda pode contar. Eu vou fazer aquí unhas pequenas lecturas que poden entender un pouco o que eu quixen decir aquí. Logo lerá el, que además ve moi ben, é un dos grandes, non rasoda, porque non se dedica a facer comedia mentras lee, pero lee moi ben. A ver vostedes que é un gran recitador, un gran lector. Decía, en principio, que é un home silencioso, que é un home moi austero na súa vida, na súa expresión, que anda por libre, que non ten capela. Ti, que habita das marxes e non es peixe de ninguna rede, puxécheste a vivir cabo da xente, cunhas cuncas de terra destinadas a froiteiras, onde podes oír cantar o merlo. E se sabes que o teu é xeroglífico que a poucos interesa, cando algún indiscreto se pregunta por que faz poesía, pos a cera do humor eres por nada que reporte interese,
e algún proveito que na vida hai tesouros non taxados, nin en bombas de múltiples estalos, nin tampouco en diñeiro. En fin, non lle revelas que indagas e te buscas, que investigas no caos que levas dentro e propicias ensayos coa materia en tubo acelerado de partículas. Aproveita as súas viaxes. Eu creo que el vai ler un poema que lle quere moito, non me extraña. Eu vou ler outro poema de viaxe. Falou, creo que foi Martiño que falou de Grecia. Esta é a súa loita interna sobre a visión de Grecia, da Grecia real, artística e arqueolóxica, e da Grecia real, económica e política. Tal vez algo afectado polo virus do marketing, tamén por sede de aventura, apuntei na axencia de viaxes e fun parar a Grecia. Non me dían o tempo por calendas, acaso por vergoña, nin se me deixou ver na Simandro o sabio heterodoso que destruía a máquina dos deuses para mover as cousas por o ceo. Homero, o venerable, ese tampouco me acudiu á cita, tal vez apercibido da destrucción que humilla. Pensando nel, pensei no paradoxo dos mitos fundadores que sosteñen o lume cando non queda nin fogar nin casa. Todos se me cruzaban as virtas do arquipélago e vin que outros mesmos poderes milenarios en enésima dose suministraban a cebuda a Sócrates. Cambiei na cerca pesetas moi valiosas por aprezados dracmas. Desde a plaza Sintagma a bella Demos asistía á estafa dos deuses gobernos cómplices e presentía troicas coa bella cruz xermánica en acción preventiva humanitaria Europa a visitar museos historiados para o espolio dos nobres fundamentos. Non quedou pedra boa sobre pedra, un desentado Partenón de dores exhausto contra as illas. Quixen ver nas ruínas o vello deus mariño, decrépita saúde de Holderlin saúda, decrépita saudade de Holderlin saúda, e que o Peloponeso renacía en trigueiras e que loitaba Esparta, que florecía apenas. Non vin reverdecidos nin os xardíns de Xonia, por Delfos e Epidauros, Corinto e Queronea. Baixaba a volta unha canción doída entre abatidas glorias oín rallar os corvos. Saúde nos regresos novos gregos, pois esta historia incumbe aos infelices e sei que o pranto ás veces se pode volver ira. Na intemperie da unión, cruel paradoxo, peregrinan as marxes riadas de expulsados coa casa nas maletas, o Mare Nostrum é foxa de cadáveres e hai meniños que nacen xa coa morte nos ollos. Acaso os cans da vida deberan ensayar as novas artes de compoñer a pólvora. Escollindo os chufadores. Gracias ao Instituto por recibirnos. Veño moi dirixente, moi contento aquí. Realmente é a segunda presentación de Gaba que se fai deste libro, non se vai facer máis. Escollí conscientemente Vilalba. Terceira presentación. De Gala. Sí, eso. Escollí conscientemente a Martiño e a Elena, primeiro porque me gusta cruzar as xeracións nunha mesa. Martiño é un poeta novo con potencia, xa xo digo, con potencia que seguirá cultivando e será eficaz. Elena é a miña compañera, é a decana da mesa, que coñece moi ben a miña literatura e o meu proceso de escritura. Eu vou ler que é o que ten que facer un poeta cos seus versos. É dicir, os versos non se explican, non se preocupen se non entenden ben. Quédense coa música, é suficiente.
e de paso agradecer ao público maioritariamente familiar, é dicir, hai xente da familia, pero xente tamén moi familiar de Vilalba, que está nos meus vellos paseos nesta Valverde, que está Valverde para mí é a terra xa, que é o meu topos literario, este Valverde que está no fondo deste libro sempre. Vou ler 3 textos, pero paciencia porque son moi longos. Esta é a conciencia do non ser que se nos presenta de vez en cando, afortunadamente, porque senón morreríamos de repente. Afortunadamente, esa conciencia do vacío total, do non ser, que falan os filósofos, presentes poucas veces. A mí a primeira vez foi aos 7 anos, é curioso, sei moi ben onde, en que finca cerca da miña casa. Este vacío se tirou 2 ou 3 veces na miña vida, e unha delas foi viaxando, navegando polo mar Báltico. Vou ler este poema inicialmente. Mar Báltico. Na cabeceira daquel vello mapa, dese tan lonxe Europa, reclamábate certo espazo azul sobre o vello papel case abarcable, rotulado na tona en caracteres nítidos, Mar Báltico. O Mar do Norte, Noruega e Groenlandia figurouse checota e latitude nun mundo inalcanzable e sen mesura, mareante e imposible para os soños dun neno. Nunca pensaches que navegarías día e noite esparando as imposibles cores nun precario artefacto. Encarado ao misterio das orixes, adoloute o mareo que ben sabes, barrido de conciencia que outras veces sentiras, e a abolición do firme que o sustento demanda. Grave cuestión que o pensador define nunha flagrante colisión poética, hai l'être e le néant, como estado de perda e finitude. Xa o ser da non conciencia te asediara dentro da casca dunha aeronave, atado con correas, reboando a barreira pirinaica ao mundo rumbo a Suiza alpina. A terra prometida nos franquistas designios para os itinerantes. En fin, conciencia certa, se o quere a metafísica, mais conciencia de ausencia de conciencia, perda do ser enteiro, do corpo aniquilado, casca de noz na inmensidade cósmica. Queres pensar que Nemo, pilotando con éxito o Nautilus, quixo disimular o seu naufragio. Quizáis por eso escribes. Faz creación e escríbeste. Un navegar ao pairo, dura proba para ingresar no oficio. Cando escribes, conxuras, exorcizas cada recanto do teu propio corpo e aínda dos demais. Diminuto universo de limitada duración a prazo. Incluso así pretendes burlar o bicho que lentamente rina, mougándote por dentro, disimulado, camuflado en doses que entreteñen o espanto. Confiado e suspenso, ti teces con palabras mantas para envolverte que queres luminosas. Esquéceste e levitas, acaso procurando noutras carnes o remol que precisas, fabricando a ilusión de que te quenten onde máis frío sentes e onde aniña o corpo azul do Báltico.
coñecen moi ben a teoría das capas superpostas, porque todos vostedes viron un grande toro de árbore cerrado e realmente medrou en capas concéntricas, todas intercomunicadas e todas son aproveitables. Así é a vida, para mí é unha teoría de capas superpostas. Vou omitir un fragmento longo do poema. Se dis feira do monte, nome que evoca as troitas nos remansos da boca da lagoa que te reclama aínda. Non mentas nin evocas compra-venda, negocio ou regateo, porque che remanece por baixo, desde os pousos, como primeira capa que se activa, a navalla pequena que teus pais che traían para labrar espaos, os calcetins de punto para lucir nas festas e as galletas María de paquete, melindres e rosquillas e laranxas, recendo de laranxas que ainda non sabías propiedade de cítricos, mas si de bezo ansioso de froita prohibida, carne zumosa, viva, de olores e sabores lacrados que te tentan. E cando dis Amberes, non se amosa de pronto a cidade industriosa dos canais, tampouco o Benelux e a bella liga anseática, senón que ves a estampa do porto en branco e negro que o manuscrito escolar reproducía. Así constan os nomes no breve dicionario en edición antiga ata que a vida lles vai sumando estratos. Para non poucas cousas, mellor verás canto máis atrás mires. E nunca, nunca é certo que quen recorda sempre se equivoca. Omito outro fragmento. Comprobación de extremos. A vida é máis ou menos, a vida de todos. O folio pode ser máis ou menos grande segundo a importancia do individuo, pero é máis ou menos como un folio. Un folio que se o pregas, se dobras, ao final coincide co principio, casi, exactamente. Andas últimamente perfilando teoría de puntas e de extremos, que é certo que se toca. Colles e faz a prova dobrando polo medio o escaso folio escrito de toda a tua vida, para ir pasando fastos e nefastos, case liña por liña. Arriba cadra abaixo, abaixo cadra arriba, naturalmente con sutis matizes. Onde en efecto celebrache soños, con sorte atoperás memoria ardida. Ali onde o sangue un día gurguriara, flúe agora ese curso sereno das arterias, por veces obturadas de pouso e sedimento. Canto máis se aproximan as liñas do final coas do principio, máis se estreitará a marxe do teu regreso á terra. Ese vello amoado de moléculas, átomos e bacterias que callou nos comezos do universo, que vai en ti, réplica ou nanoréplica ou microgota de auga que reúne as condicións propicias para a vida. A hipótese atrevida semelleche tan válida como os apriorismos cosmogónicos de tantos metafísicos. É inminente o regreso. Falta pouco para que os 4 extremos se axusten e coincidan, pois ves desde a distancia case nítidos os teus primeiros pasos de emigrante no mundo.
pesa e rende o camiño que vas deixando lonxe e pulsa na memoria a evocación da casa. A verdade primeira se descura, case nunca metáfora. Cuncha ansiada do ser, como un meniño desvalido a intemperie, o corpo da vellez, feble e decrépito, demanda protección física e mito. Rosalía de Castro e Bachelard, nos seus 2 amplos folios, dixeron cousas grandes sobre a sede de Amparo. Cada vez que visitas a morada paterna, por máis que tes de teu abeiro e casa, revive a presenza dos ausentes, dos pais e irmáns xa idos, e evócalos con forza, aínda que a memoria che desfigure os rostros ou a fin de tristeza non poderes fixar nitidamente voces, caras, acaso non bicadas na súa despedida. Valverde, en certo modo, converteuse na casa dos espíritus que se che manifestan, porque te acompañaron toda a vida desde que tes conciencia de medrar cabo deles. Sabes que non están, pero ti lévalos e fala a túa cuncha xa broteada de anos con palabras, urdime de palabras con demora escollidas e descontaminadas para vivires e escribires nelas, se acaso logras e che deixan aire e logo celebralas como a xente, os poetas que te amas por séculos fixeran. Repites o xa dito tantas veces e non está de máis, co teu acento, que as augas tamén lamben e relamben na pedra ata ruíla ou moela en atómicas areas. Ólenche a brancos cuartos que tua nai fregaba coa area delgadinha dos montes de San Cosme. Ti empaviar a casa de reas de calcarias que non é cantería de Parga ou San Román, pero que abriga, cando por dentro ás veces atereces e queres ocultar de 1000 maneiras que a fin estamos sós. E finalmente, o regreso. Valverde, finalmente. Cando xa vello a cinza te reclame e a meniña dos ollos non distinga horizontes, volverás a Valverde, lugar da desmemoria. Acougará silente, ben apreso no barro que un día te prendera. Nada agradará signo ningún do teu recordo, que onde non queda pouso non arrolla a nostalgia, e desde sempre somos a mudez que seremos. E así, deshabitado de inúteis hipóteses, canso de convivir co teu propio silencio, a solagada voz, todas as voces, no océano sen fondo que foi desde o primeiro, así, os ollos pechos, irás vendo pasar en verde gris a terra que che tocou lavar, maldita, en tantas xeiras que ti xa non acordas. Terra que acaso guiaches sendo exiliado nela, pero terra que amaches tamén, muller e deusa de sedes, xa non volva. E volverás poñer o pé no sitio da altura principal, Coto Redondo, que foi desde as orixes Deus invicto.
seguindo as 4 extremas, verá o raso, escoitará o vento da que acaso soñaches que foi un día a patria. Descaretado do cariz mutable do poeta payaso que ensaiara múltiples formas de mirar nas augas, visitaráte a música dos nomes que a vida che ensinou e amaches tanto. Serás rastro, tal vez, células de memoria que non morren, que van adiante e atrás, latentes microcosmos fecundando universos. Cando Carballo de Luxís en Castro non convoque a asamblea e deite a folla, cando ninguén responda, saudarás os vivos en túmulo de malvas, dormirás para sempre no val das algas mansas, seo, amante e verdugo, e nada será nunca xa o que fora, lume intomable, soño, rebeldía, que se apagou contigo. Esquecerás incluso a solución final da gran incógnita, que a morte aclara todas as preguntas e cura a que las fai. Eu seguiu escoitando. Pero supoño que volveremos a escoitalo. Entón, moitas grazas Martiño, moitas grazas Elena. Xesús, parabéns e esperamos que coa túa próxima novela, como di Elena, que debes de publicar o máis pronto posible, para goce de todos nós. Boas noites a todas e a todos.